Moi ben, bons días. Benvidos á comparecencia de prensa con Andrés Castrín, comparecencia integrada dentro da iniciativa O Fútbol tamén en galego, desarrollada por o clube con colaboración da Vicepresidencia da Diputación de Lugo. Comenzamos cando querades. Oye, Andrés, un saúdo. Bueno, estás a conseguir a continuidade no equipo polo que tanto pelexabas, non? Sí, bueno, a verdade é que traballo día a día para poder contar con minutos e estar a disposición do míster para que o necesite e a verdade é que levo xa dous partidos de titular e nada, con moita ilusión de seguir traballando e que siga sendo así, non? Bueno, a tua magnífica actuación diante do Antoniano na Copa abriuche a porta. Bueno, a ver, a verdade é que en Antoniano competiu o equipo moi ben, porque era un escenario bastante complicado, xa que non estábamos acostumbrados a xogar en campos así, pero a verdade é que o equipo estuvo moi ben en general e conseguimos sacar adiante a eliminatoria, que era o principal obxectivo. Bueno, como te estás a topar estes partidos titulares en Liga? Pois a verdade é que de menos a máis, físicamente estou me encontrando cada vez mellor, porque pouco a pouco con esta continuidade, pois a verdade é que me estou atopando ben, e nada, como xa dixen antes, con moita gana de seguir traballando e seguir axudando o equipo na maior medida posible. E cal é a tua visión do derbi cuarenteiro, Andrés? Bueno, pois a verdade é que nos quedou un trago amargo porque a verdade é que competimos ben, pero sí que é certo que nos penalizou aí un error na defensa e claro, non nos perdonaron. E sí que é certo que nós tamén tuvemos as claras para poder empatar, pero bueno, isto é fútbol e a verdade é que pensando xa no seguinte fin de semana para poder traer os 3 puntos e conseguir a vitoria. Outro día, cando xogachedes con laterais abertos centrando e cargando a área de rematadores, tivechedes 15 tiros a portería. Fixechedes máis plano así que con xogo combinativo que estivechedes xogando hasta o minuto 70 máis ou menos. Non, polo menos, máis ocasións e que creáchedes. Si, a ver, esa situación do xogo, pois, surxe pois da situación do partido, non? No momento que o tempo se nos bota en riba bueno, non nos estamos achegando moito, pois a verdade é que os espacios estaban nas bandas para sacar centro, que temos dous grandes centradores como é o caso de Torra e de Javi e claro, había que aproveitar esa banda porque a verdade era unha maneira de poder achegarse ao gol. Sí que é certo que tuvemos algunha clara, pero bueno, non saiu para o noso lado e xa pensando en Sestao. Por onde atopas a diferencia que tedes do Anxo Carro, onde xa levades 14 puntos perdidos, con fora de casa que estades invicto e que xa levades 12 puntos ganados? Pois a verdade é que a diferenza, pois non che sabría dicir, pero sí que é certo que os datos falan por si solos, que nos está costando un pouquiño máis na casa, pero eu creo que se están facendo ben as cousas, se está preparando ben o equipo, pero sí que é certo que nos falta ese último empuxón, sobre todo aquí, para poder rematar os partidos e conseguir os 3 puntos na casa. Fora, a verdade é que somos non levamos ningunha ni de momento ningunha derrota, pero a verdade é que nada, traballar para que as vitorias poidan chegar ao Anxo Carro, non? Agora vades a Las Llanas, a Sestao, que acaba de gañar fora 0-2, que está a pelexar pola permanencia. Bueno, sabes algo do equipo vasco? Víchelo con algún anaco ou non?
Estuve no vendo este fin de semana un pouquiño, e a verdade é que, como ben dixen despois do partido de Sabadell, todos os partidos son moi complicados nesta categoría, todos os rivais compiten moi ben, e vámonos a encontrar a un rival que nos vai poñer as cousas moi difíciles. E con, pois como ben dixen, con moito esforzo e con moito traballo, durante esta semana temos que intentar sacar o partido adiante, porque é necesario, e nada, con moita ilusión, non? Andrés, ti debutaches no equipo en fútbol profesional, xogaste de 7 partidos de segunda división. Cales son as diferencias máis grandes que atopas entre o fútbol profesional e esta primeira federación? A ver, principalmente o ritmo de xogo. O ritmo de xogo é unha das cousas que máis notei, non? Despois a calidade individual dos xogadores, a verdade é que pois poder xogar contra equipos que o ano pasado estuveron en playoff pa primeira división, como foi o caso do Albacete, equipos así, pois a verdade é que teñen xogadores moi diferenciales, non? Pero bueno, a verdade é que nesta categoría é unha categoría que está moi competida, e hai un nivel de xogadores moi alto, porque ben se pode apreciar os resultados que se dan todas as xornadas, que calquera equipo lle gana a calquera. Entonces a verdade é que nese aspecto pois o nivel está moi parexo.